O Rosa volveu a conseguilo. A cor do símbolo do cáncer de mama reuniu un ano máis en Lugo a numerosas persoas na muralla na loita contra esta enfermidade que afecta a 1 de cada 8 mulleres. A Asociación contra o Cancro en Lugo e o diario El Progreso organizan no Día Mundial desta enfermidade este acto solidario que xa é un clásico na cidade e no que se reparten plantas a un prezo simbólico para recadar fondos destinados á investigación. Unha acción que foi clave nos últimos anos nos avances do pronóstico e, polo tanto, na supervivencia dos enfermos. A Deputación sumouse a esta cita que asistiron as deputadas de Turismo e de Formación e Ensino que, xunto á alcaldesa e membros da Corporación Municipal, participaron na foto de familia diante do lazo xigante instalado na Mosqueira. O Día Mundial do Cancro de Mama celebrouse este ano baixo o lema Saca peito polas máis vulnerables, un chamamento á desigualdade en torno ao cancro, en concreto de mama, do que se diagnosticaron 33.875 novos casos o pasado ano en España.